A construción dunha nova praza de abastos en Cambados acumula retraso tras retraso. Aínda falta o plan especial de portos que debe regular os usos do espazo litoral da localidade, onde se vai construir o futuro mercado. O ano pasado este documento xa estaba rematado, pero a comezos deste houbo que corrixilo. En ese proceso é onde se atopa agora mesmo o proxecto, paralizado polos informes sectoriais que van chegando aos poucos. O derradeiro é un de patrimonio sobre cuestións arqueolóxicas. Prevese que estea listo nun par de semanas. Estamos bastante contentos porque quere decir que sí que tiñan avanzado. Patrimonio, a verdad, lenta en algunhas tramitacións, pero neste caso pois queremos agradecer que o fixera e que o sacara adiante, que nos comentaron que en 15 días pois seguramente que xa tiñan todo listo para remitir no Concello. En canto ese informe estea rematado, Portos terá que elaborar o documento definitivo. Os cartos para esta actuación xa están reservados, en total 3,5 millóns de euros, para construir de cero un mercado do século XXI. O que se vai facer é facer unha plaza nova detrás da existente, xa hai o proxecto feito, está aprobado, ten un custo de 3,5 millóns, vai non facer Traxa, non se vai sacar a licitación, co cual se asisa forra plazos a hora de licitala, o que se vai facer é tirar a actual plaza, conservaríase a fachada, porque non se exige patrimonio, por exemplo, todos os bens que están catalogados, a fachada da plaza Bella, temos que conservar a fachada, pero despois o resto tiraríase abaixo e faríase unha plaza nova. O proxecto acumula anos de retrasos. A previsión do Concello poder inaugurar a nova praza dentro de 5 anos. Nos no último aplazamento que fixemos, porque inicialmente se iban facer no 2014 e o 2018 xa tiña que estar rematada, estamos no 2019 e ainda nin se empezaron as obras, nos o que fixemos foi adiar trasladar, digamos, eses períodos e modificar, digamos, os anos nos que se vai facer o importe nos anos de que se vai investir en cada ano, e nos temos previsto empezar, firmamos tanto con Fomento como a Xunta de Galicia, no 2020, cunha previsión de que este rematado no 2024. En canto ás deficiencias que denuncian as praceiras, o goberno local explica que pretenden gastar o mínimo posible nas actuais instalacións na súa conta atrás para seren derrubadas. Comprométense, iso sí, a solucionar os problemas máis graves, como por exemplo as pingueiras.